Ola, son Ea Migueles González e vou falar do libro Cartas de inverno de Agustín Fernández Paz. Agustín Fernández Paz é un escritor de Lugo que escribiu libros moi coñecidos como O único que queda é o amor, Flores radioactivas e o libro do que vos vou falar neste book trailer, Cartas de inverno. Este libro cóntanos a historia de Xavier Louzao, un famoso escritor galego que logo de pasar unha longa estadía en Canadá chega a Santiago, onde reside, e atopa cunha morea de cartas do seu amigo Adrián Novoa, que se dedica profesionalmente á pintura e tamén é moi famoso. Nestas cartas, Adrián, que vive en Alemania, cóntalle ao seu mellor amigo como, nun intento de buscar inspiración para os seus cadros, decide volver a Galiza e así compra unha casa enmeigada en Vilar Maior, logo de ver un anuncio no xornal. Cando ve a casa sinte unha forte atracción cara a ela, como se fora un imán, e decide comprala, ignorando as advertencias de perigo e as reaccións da xente ao saber que el será o dono do edificio. A partir do momento no que firma os papeis desta casa, Adrián vese envolto nunha serie de tenebrosos sucesos que fan da súa vida un pesadelo. Estes sucesos obrigan a Xavier, logo de ler todas as cartas, a ir na procura do seu amigo, para axudalo. O que este non sabe é que tanto el como o seu amigo Adrián metéronse nunha casa que agocha moitos segredos, que aínda están por descubrir. Pero ao mellor descubrilos é a última cousa que fan na súa vida. Conseguirán os dous amigos saír desta casa con vida? Ou a casa poderá vencelos a eles? Se queres sabelo, deberás ler o libro, xa que eu non che vou contar o final. O libro encantoume e recomendo moito para toda esa xente que lle gusta o misterio, a tensión e a intriga. O meu persoaxe favorito é Xavier, porque me parece unha persoa moi intelixente e ao mesmo tempo moi valente, debido a que en ningún momento deixa solo o seu amigo Adrián, aínda sabendo que isto lle pode costar a vida.